Os traballos para a reforma da antiga sede de Facenda en Pontevedra están a piques de comezar. Hoxe anunciouse o inicio inminente da primeira fase da súa rehabilitación, que consiste no arranxo das cubertas. Este histórico inmoble leva pechado 15 anos e hoxe puido acceder ao seu interior unha cámara de Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? A partir de aquí iniciase un longo percorrido para a transformación deste edificio anexo convento de San Francisco na nova sede do Arquivo Provincial. Vémolo de contado, antes titulares. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia avala a primeira fase da variante de circunvalación de Ribeira. Desestima así o recurso presentado por un veciño afectado. El consideraba desproporcionada a parte de terreos que lle foron expropiados para a súa execución. Portas avanza na concentración parcelaria de Briallos. Esta mañá visitou a zona a conselleira do Medio Rural logo de que a Xunta investise preto de 2 millóns de euros para reducir o minifundismo nesta parroquia. Aquí concentrouse en conxunto unha superficie de case 340 hectáreas, pasando das 3.700 ás 1.300 parcelas. Ribeira celebrará este venres o Consello Sectorial de Pesca. Ademais do dragado dos portos, vaise estudar a posta en marcha dun plan de acción para poñer freo á perda da productividade marisqueira na ría. A reunión contará coa asistencia de responsables da Consellería do Mar, do Goberno local e representantes do sector. Pontevedra busca voluntariado pro Mundial de Triatlón Multiesport do mes de xuño. Para dar resposta a todas as necesidades, a organización fai un chamamento á veciñanza a que forme parte do equipo de voluntariado. Con esta campaña agardan chegar a xiña ás 350 persoas anotadas. A elas hai que sumar tamén a colaboración da Brilat, Protección Civil, Garda Civil de Tráfico e Policía Local. E Zona Aberta de Vilagarcía entregou esta mañá os premios do concurso de disfraces que organizou entre os seus establecementos asociados. O primeiro premio foi para Óptica Jiménez, o segundo recebeu Motobazar e o terceiro conseguiuno María Costureiro. A organización recoñeceu os disfraces máis orixinais entre case unha vintena de propostas. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Os traballos para a reforma da antiga sede de Facenda en Pontevedra están a piques de comezar. Hoxe anunciouse o inicio inminente da primeira fase da súa rehabilitación, que consiste no arranxo das cubertas. A partir de aquí iníciase un longo percorrido para a transformación deste edificio anexo convento de San Francisco na nova sede do Arquivo Provincial. Este histórico inmoble leva pechado 15 anos e hoxe puido acceder ao seu interior unha cámara de Canal Rías Baixas. Seguramente a moitos de vostedes lles veña á mente algún que outro trámite que con maior ou menor agrado tiveron que facer nesta antiga sede de Facenda en Pontevedra. O inmoble leva pechado 15 anos e hoxe as cámaras puideron acceder a él, coincidindo co inminente inicio dos traballos da primeira fase da súa rehabilitación. Anunciar que as obras de reparación da cuberta, que a primeira fase da recuperación integral do edificio pois están a piques de comenzar. Cun orzamento de 600.000 euros foron adxudicadas á empresa constructora Oreco Balgón e trátase, bueno, pois como decía antes, da recuperación da cuberta precisamente para evitar daños e problemas que se estaban producindo polo mal estado da mesma. Esta é a primeira parte dun ambicioso proxecto de rehabilitación integral que suporá un investimento de 18 millóns de euros. A redacción dese proxecto xa foi adxudicada por 800.000. É unha obra importante en termos económicos e sobre todo delicada en termos arquitectónicos, porque ao final trátase, bueno, pois de manter unha estrutura, un edificio histórico declarado ben de interés cultural, que é verdade que dende que era o convento dos franciscanos pois sufriu xa modificacións importantes a partir da desamortización para utilizalo como edificio administrativo, pero aínda así pois hai que, bueno, ser especialmente cuidadosos, non? O subdelegado recoñeceu que esta reforma vai ser tan longa como complicada. Non quixo dar unha estimación de prazos, pero salientou a importancia da súa recuperación para a cidade de Pontevedra cos seus novos usos como arquivo provincial. O actual arquivo pois ten, deficiencias especialmente en relación co propio tamaño, ca capacidade física
e o uso vai a ser ese. Está xa definido polo propio Ministerio e, polo tanto, pois aí non hai ningún cambio, e ademais co antecedente pois moi similar, inda que en aquel caso o edificio estaba en peores condicións que este do Arquivo Histórico Provincial de Ourense. O Arquivo Provincial de Ourense, do mesmo xeito que se pretende facer aquí en Pontevedra, sitúase no antigo convento de San Francisco, reconvertido para estes usos dende o ano 2020. O subdelegado do Goberno en Pontevedra tamén se referiu á parálise das obras do nó de bombeiros de Pontevedra. Abel Osada agarda que os traballos se retomen esta primavera, explicando que houbo que paralos para elaborar un novo estudo. Explica que os estudos técnicos deste proxecto, que foron feitos por Audasa, pola concesionaria da AP9, non tiveron en conta a inestabilidade do terreo, lembrando que na zona había un antigo vertedoiro. Os estudios técnicos iniciales dese proxecto que foron realizados por Audasa, porque eu creo que a cada un o seu, como decía na miña aldea, iba a ser un proxecto financiado con incremento das peaxes de Audasa. E, evidentemente, Audasa, como unha empresa privada que pois, lóxicamente, intentaría minimizar o coste do mesmo. É un feito obxectivo, non? Entón, o que aconteceu foi que nunha primeira fase, a hora de, digamos, reevaluar as cuestións técnicas dese proxecto, se atoparon problemas, insisto, xa no primeiro momento, a situación física, xeográfica da zona é moi complicada, porque é unha xunqueira, ainda encima unha xunqueira na que houve un vertedoiro de basura durante décadas, o cual fai que o chan sea especialmente, bueno, pois, digamos que sensible e inestable. Entón, unha vez que iniciaron as obras, pois apareceron novos problemas, e esa é a razón pola que efectivamente está neste momento parado, porque houve que facer unha modificación do proxecto. E o alcalde de Noia mantivo un encontro con técnicos de Augas de Galicia responsables da empresa que está a executar as obras da ETAP. As melloras avanzan a bo ritmo e a previsión é que estean rematadas a finais de xuño. As obras que se están a executar na ETAP de Noia cun investimento de 1,5 millón de euros suporán importantes melloras no tratamento das augas. Ademais do sistema de captación, estánse a realizar modificacións no sistema de decantación e pretratamento. Neste momento estáse acometendo un importante investimento en materia de mellora do que é a planta de tratamento de agua potable da localidade, un investimento de en torno a 1,5 millón de euros que supón, digamos, unha actuación na mellora do sistema de decantación da mesma, con un novo depósito de decantación que permite facer un tratamento previo, unha mellora tamén no sistema de captación que vai a evitar que determinados componentes, follas e restos que arrastra o río cheguen ao circuito, e logo unha mellora tamén no sistema de tratamento, que a implantación dun sistema de ozonización con un novo edificio, unha nova dependencia para o tratamento dos fangos, e tamén unha regularización dos procesos de espesantes, aplicación de almidón, aluminio e os distintos componentes para mellorar a calidade da auga, e tamén, paralelamente, un aumento da capacidade de almacenamento. Unha vez concluídas as obras, previsiblemente a finais do mes de xuño, os noieses verán notablemente incrementada a calidade do suministro de auga, ademais da aposta pola sostibilidade que suporá a nova instalación. O grueso das obras estén rematadas a finais do mes de xuño, co cual, ao longo do verán, pois podría poñerse xa en funcionamento esa nova instalación, e estamos seguros que vai a supoñer unha mellora significativa no sistema de tratamento, e tamén vai a contribuir a correxir, digamos, determinados episodios que se viñan dando en momentos puntuais co arrastre do río ou momentos de tormentas importantes que facían que o caudal do río incrementásese exponencialmente, e ao mesmo tempo que levase arrastres tanto de terras de cultivo como purins e outros materiais que podía haber na superficie deses cauces, co cual, bueno, pues estamos seguros que vai a ser un paso determinante para mellorar esa rede de abastecemento e a calidade da auga de abastecemento domiciliario.
O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitiu unha sentenza que avala a primeira fase da variante de Ribeira. Desestima así o recurso presentado por un veciño afectado que consideraba desproporcionada a parte de terreos que lle foron expropiados para a súa execución. Esta primeira fase consistirá na conexión da glorieta final da autovía do Barbanza coa Avenida da Constitución. Ata o momento xa se ten executado un treito entre a aldea de Fafián e a estrada provincial de P7305 que conectan mediante unha rotonda de 34 metros de diámetro. Esta vía, en servizo dende finais do ano pasado, dispón de 2 carrís de 3,5 metros cada un e beirarrúas de 2 metros. E o PP de Ribeira amosaba hoxe a través dun comunicado a súa satisfacción polo auto da Audiencia Provincial, do que xa lles informamos onte aquí nas Novas, no que se ratifica o arquivo da querela por prevaricación presentada por Suma Ribeira contra o exalcalde Manuel Ruiz, o entender que este cometera un delito na contratación dun técnico pro Departamento de Urbanismo. Dende as filas populares amosáronse moi críticos co proceder de Suma Ribeira, o entender que a querela presentada no seu día ven a demostrar a clara instrumentalización da política para facer dano a propósito, utilizando a vía judicial. Ante esta situación, o propio Manuel Ruiz afirmou que non descarta emprender accións judiciais por denuncia falsa contra os seus autores. Seguimos en Ribeira, pero falando de outros asuntos, porque a cidade vai celebrar este venres o Consello Sectorial de Pesca, no que se van a abordar temas claves para o sector. Ademais do dragado dos portos, vais estudar a posta en marcha dun plan de acción para poñer freo á perda da productividade marisqueira na ría. O Consello Sectorial de Pesca de Ribeira, previsto para este venres a mediodía no Centro Cultural Lustre Rivas, abordará as principais cuestións que preocupan o sector do mar, un dos motores económicos do municipio. Entre elas, a necesidade de dragado do Porto de Ribeira, así como outras cuestións de seguridade que afectan a todos os peiraos do termo municipal. O dragado do Porto de Ribeira, que está pedindo o que é toda a xente do mar, unha cousa necesaria que está pasando, que están quedando os barcos en seco, están salindo do que a lonja nova, cando descargan un peixe, teñen que salir das transversales para poder salir. Ese é un punto. Están pedindo tamén as escaleiras, que hai moitísimas escaleiras rotas, anillas. Ese é o tema de Ribeira. O máis importante é a luz do molle comercial, que hai dúas farolas que non funcionan hai meses. E sobre todo onde se fan as reparacións, eses barcos cando veñen das Ciero, esas cousas que faltan por facer, os últimos retoques, sempre van para aí, non teñen luz, están poñendo esas luces dos barcos encendidas para poder facer. Despois vamos para Palmeira, tamén está a xente que se pinten esas barandillas, pero bueno, co Rubedo tamén, que non teñen anillas para amarrar unhas escaleiras. Outro dos obxectivos desta reunión é poñer sobre a mesa a perda de produtividade da ría ante a caída das capturas do marisqueo, que se traduce en perdas case inasumibles para o sector. A necesidade de estudar que está pasando na ría da Arousa por esa baixada na produción marisqueira e pesqueira. Entendemos que a Consellería do Mar necesita realizar investigacións para despois poñer solucións a ese problema da falta de produción marisqueira. Estamos vendo como as producións marisqueiras dos nosos pósitos cada vez van a menos e, por tanto, iso implica tamén menor emprego no noso concello. A reunión contará coa asistencia de responsables da Consellería do Mar e do Goberno local. Estarán representados tamén os principais actores do sector do mar, con patróns maiores, presidentes de asociacións e entidades pesqueiras e as forzas de seguridade. Este sábado vai ter lugar en Boiro unha velada de boxeo, segundo o memorial Luís Torrado Treus. Os detalles despois da publicidade. Aquí seguimos nas Novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Lousame está a traballar en varios proxectos para mellorar infraestructuras deportivas no municipio. Destacan a renovación da cuberta da pista deportiva do Sanguiñal e o céspede do campo de fútbol de Cabanetán. O Concello de Lousame ten en marcha varios proxectos para mellorar as infraestructuras deportivas do municipio. Entre os máis urxentes, a substitución da cuberta da pista deportiva do Sanguiñal, que foi preciso retirar ante os desprendementos de pezas derivados do temporal. Na cuberta do Sanguiñal, supoño que xa todo o mundo terá coñecemento que tuvemos que retirala no outono, xa a finais do outono, porque houve vento e xa estaba velliña e levantou moitas subertas. Para evitar accidentes se retirou.
a cuberta. E se fixo un proxecto que se presentou e está agora pendiente de adxudicar, pero xa temos todo o que é necesario para empezalo. Dentro de instalacións deportivas hai algunha pendente que é moi custosa e outras que están empezadas, e estamos traballando na que está pendente, intentando conseguir financiación. Están tamén en marcha as obras dos novos vestiarios do Polideportivo da Silva e o Concello busca financiamento para as melloras no céspede do campo de herba artificial de Cabanetán. Dende que sei que está co deterioro o céspede artificial, estamos traballando en conseguir financiación, xa mencionei antes. Sigo traballando, agora teño que unha entrevista no IGUS e tamén xa tiven en deportes. E esperamos podelo meter, pero claro, tamén quero explicar, dende o momento en que ti presentas o proxecto que xo teño, que me reúno con empresas especializadas en céspede, porque os alcaldes e os mesmos que xogan ao fútbol non é fácil diferenciar os céspedes, hai que mirar a parte de atrás, como están os... Bueno, tens que atender a un especialista que che diga, que che recomende cal é o mellor para o teu campo. Unha vez feito eso, encargas o proxecto. Cando encargas o proxecto, tens que empezar a movelo. Porque hai outra maneira de facelo, que se poña dos cartos do Concello. De que cartos? Fondos. Porque si que hai, dicimos, que di que non hai cartos. Hai os cartos que hai de cada presuposto, que expliquei dende o principio desta comparecencia, para que son manter servizos que todos queremos ter, manter edificios que todos queremos ter, en condicións, me refiro. Portas avanza na concentración parcelaria de Briallos. Esta mañá visitou a zona a conselleira do Medio Rural logo de que a Xunta investise preto de 2 millóns de euros para reducir o minifundismo nesta parroquia. Asegurou a conselleira que é imprescindible a reestructuración e reagrupación de terreos para facilitarlles aos propietarios os seus traballos e reducir os custos de produción. Nesta zona de Briallos xa se executou a rede principal de camiños que abrangue unha lonxitude de 14 kilómetros. Agora estáse traballando na secundaria con 40 vías e unha lonxitude de algo máis de 5 kilómetros. En Briallos concentrouse en conxunto unha superficie de case 340 hectáreas de máis de 700 propietarios, estando únicamente pendente a toma de posesión provisional dos predios. O proceso permitiu pasar dun total de case 3.700 parcelas a pouco máis de 1.300 fincas. Uns camiños que xa se fixo a rede principal é unha parcelaria na que levamos investido preto de 2 millóns de euros. A mobilización de terras, como é este o caso, para reducir ese minifundismo é un dos obxectivos principais da Consellería do Medio Rural. É un dos exemplos, podémolo ver aquí no Concello de Portas, que é imprescindible esa reagrupación, reestructuración de terreos. A parcelaria de Briallos, que está bastante avanzada, estamos negociando coa Consellería para que agilizala o máis rápido posible. De feito, agora se van a empezar coas entradas dos camiños das parcelas. Cambiamos de asunto. O Executivo de Boiro informa dunha nova axuda da Deputación da Coruña ao espazo de traballo colaborativo Lab Barbanza no polígono de Espiñeira. A institución provincial concedeu unha achega de preto de 27.000 euros que permitirá a dinamización deste coworking que está integrado na rede de espazos de traballo da Deputación. O financiamento permitirá cubrir os gastos de asistencia técnica pro asesoramento e acompañamento das empresas xa instaladas, así como para aquelas que desexen sumarse ao proxecto cunha idea empresarial en fase de incubación ou preincubación. Actualmente o espazo acolle un total de 11 empresas de sectores variados, como é o caso do forestal, a publicidade, startups tecnolóxicas e iniciativas con enfoque ambiental responsable. Daniel García seguirá á fronte da Asociación Boirense de Empresarios durante os próximos 2 anos. Rematado o prazo de presentación de candidaturas, tan só se formalizou a do actual equipo. Será ratificada este venres no marco da Asamblea Xeral, na que a directiva presentará as contas e a memoria de actividades do pasado exercicio. Esta última editouse en formato revista e será repartida entre os socios, aínda que tamén se pode descargar dende a páxina web da entidade. Rematada a reunión, servirase un pincho na propia sede da patronal para que os socios poidan compartir experiencias e mesmo iniciar algunha colaboración entre empresas.
Zona Aberta de Vilagarcía entregou esta mañá os premios do concurso de disfraces que organizou entre os seus establecementos asociados. O primeiro premio foi para Óptica Jiménez, o segundo recaeu en Moto Bazar e o terceiro conseguiu no María Costureiro. Fixéronse respectivamente cun premio de 250, 150 e 100 euros. A organización recoñeceu os disfraces máis orixinais entre case unha vintena de propostas. A idea era que os vendedores ou dependentes dos establecementos sorprendesen a súa clientela o martes de Entroido con disfraces e moito humor. Un xeito, explican dende o colectivo de comerciantes e hostaleiros de Vilagarcía, de facer cidade e implicarse no seu día a día. Pontevedra busca voluntariado pro Mundial de Triatlo Multiesport. O campeonato vai se celebrar na cidade do 20 ao 29 de xuño. Para dar resposta a todas as necesidades, a organización fai un chamamento á veciñanza a que forme parte do equipo de voluntariado. Con esta campaña agardan chegar a Xiña ás 350 persoas anotadas. A elas hai que sumar tamén a colaboración de Abrilat, Protección Civil, Garda Civil de Tráfico e Policía Local. Todo para que o evento deportivo máis importante deste ano na cidade sexa todo un éxito. Comeza a conta atrás para a cita deportiva máis importante que a cidade de Pontevedra vai acoller neste 2025. Trátase do Campeonato do Mundo de Triatlo Multideporte que se vai celebrar entre o 20 e o 29 do mes de xuño. Para atender todas as necesidades deste gran evento, esta mañá fixose un chamamento á veciñanza a que participe como voluntariado. Unha peza fundamental, explicaron, para que todo transcorra á perfección. Os voluntarios son necesarios para recibir, para que os deportistas e os que nos visiten estén a gusto, para deixar o listón o máis alto posible. Pode ser xente nova, non todos os voluntarios son xente nova, hai xente pensionista ou maior, que tamén é unha experiencia importante e que, bueno, tamén vivir desde dentro un evento destas características tamén é unha experiencia que debería ou que agradeceríamos que conocera pois todo o mundo, non? Dende a Oficina de Voluntariado de Pontevedra cifraron en 1.500 as colaboracións necesarias con picos diarios de 500 servizos. O seu responsable comentou que a campaña estaba xa iniciada cun 100 de persoas anotadas, pero que con este chamamento agarran chegar ás 350. La captación ha comenzado ya hace unos días, estamos por encima ya de 100 voluntarios, pero con esta campaña pues queremos llegar a los 300, 350 más o menos, para conseguir colaborar en esas más de 1.500 colaboraciones necesarias. E sobre as tarefas deste voluntariado, todo lo que es manutención, equipación, necesidades de traslado y cualquier otra cuestión, para eso tenemos un área que se dedica exclusivamente al voluntariado, todo el apoyo que necesitan en cada momento y en cualquier cuestión, ya no solo el necesitar alojamiento, el necesitar manutención, equipación, incluso tema médico, cualquier cuestión. Ao mesmo tempo vais implicar na logística deste evento a Garda Civil de Tráfico e a Policía Local. Tamén buscará voluntariado entre os seus Abrilat, condicionada desta volta polo seu desplazamento a Eslovaquia, e Protección Civil. Intentaremos hacer un esfuerzo, sobre todo en el día principal, si no me equivoco es el domingo, e intentaremos hacer un esfuerzo en poder apoyar con todo el personal posible, todo el voluntariado posible del Abrilat para este evento que es de unas dimensiones, como ya fue en su día en el 2023 las series mundiales del triatlón. Y estaremos siempre presentes porque es nuestra actitud y es lo que deseamos para la ciudad, que nos conozca durante toda la vida e todo el año. O alcalde aproveitou para lembrar que este evento deportivo será só a antesala do que está por chegar o ano que ven coa gran final das series mundiais. Por lo tanto, a xente que sexa voluntaria, bueno, pois xa vai a ter unha práctica de cara ao ano que ven e garantizar tamén o funcionamento do ano que ven, que é unha proba, bueno, pois das máis importantes do mundo. As persoas interesadas poden inscribirse a través do correo oficinadevoluntariado@gmail.com. E agora falamos de boxeo porque este sábado vai ter lugar en Boiro unha velada, o segundo Memorial Luís Torrado Creus. A cita, que se vai desenvolver no pabillón de Barraña a partir das 7 da tarde, incluirá un total de 8 pelexas neoprofesionais e amateur. Por segundo ano, Boiro acollerá unha velada de boxeo. Trátase do segundo Memorial Luís Torrado Creus, en homenaxe a un dos pioneiros dos deportes de contacto na comarca do Barbanza.
A cita presentada esta mañá terá lugar este vindeiro sábado 15 de marzo no pabillón de Barraña a partir das 7 da tarde. A actividade está organizada polo Club Torrado Treus en colaboración co Concello e a Federación Galega de Boxeo. En ela prevense un total de 8 combates, 4 neoprofesionais, 2 pelexas de élite e 2 amateur, incluindo unha feminina. Vamos a facer un evento de boxeo, como ano pasado, contando con 8 peleas, 4 neoprofesionales e o resto amateur, no cales haberá unha pelea femenino. Creo que este segundo memorial vai axudar a seguir mantendo viva a imaxe de Luís e todo o que fixo, o legado que deixou. E nada, temos 4 pelexas neoprofesionales tamén moi boas, a final entre Zanetti, que é un membro da selección galega, e Bene vai ser un das pelexas que lle gusta a xente. Dende o Concello destacaron a importancia deste memorial, que chega xa a súa segunda edición. Por unha banda, porque a través del se homenaxea a un dos pioneiros dos deportes de combate no Barbanza, e por outra, porque se promociona un deporte xa clásico á alza. Esperemos que sea unha gran velada, segundo memorial, repito, de Luís Torrado Treus. O ano pasado foi todo un éxito, a xente encantou, o espectáculo de luces, de música, de sonido, e o gran nivel que mostraron os púgiles que ali participaron. Este ano creo que non vai a ser menos, e animamos a toda a poboación boirense e os que non son de Boiro tamén, de toda a comarca do Barbanza, que se acerquen ao pabellón de Barraña o vindeiro sábado ás 7 da tarde, porque creo que vamos a disfrutar dun gran espectáculo deportivo. Dende a organización agardan unha elevada asistencia ao evento. As entradas xa están á venda, podéndose adquirir de xeito anticipado no Ximnasio Ozono, en Motor Café ou en Recambios Triñanes, a un prezo de 13 euros en cadeira e 11 en grada. O mesmo día, en taquilla, o prezo incrementarase ata os 15 euros en cadeira e 13 euros en grada. Pois así rematamos por hoxe, pero habemos estar mañá aquí, como sempre, a mesma hora en Canal Rías Baixas. Entre tanto, poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.